Se pensas que as ideas poden xurdir en calquera lugar, que a natureza ten dereito a convivir coa tecnoloxía, coa innovación, que podemos crecer mellorando a calidade de vida. Se pensas que a túa idea de futuro está no rural, entón estás na nosa liña. Liña de axudas a proxectos dinamizadores do rural. Agader, Consellería do Medio Rural. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Boas noites e benvidos ás novas do día neste mércores 16 de xullo. A Consellería de Política Territorial, da que é titular María Xosé Caride, brindou este mediodía o seu apoio financiero á Estrada para o custo da redacción do Plan Xeral. Segundo esta, débese buscar o mellor modelo urbanístico para o Concello, cinguíndose á legislación vixente. Todo planeamento fora deses límites sería rexeitado pola Xunta de Galicia. Un tema absolutamente fundamental para o Concello da Estrada é, sin lugar a dúbidas, o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Neste caso, o alcalde sabe que conta co que é moi importante para empezar, o apoio financiero da Consellería de Política Territorial, o apoio financiero para o 100% do coste que suporá para o Concello da Estrada implementar, contratar e rematar ese Plan Xeral de Ordenación Municipal. Ten o Concello da Estrada unha subvención de máis de 300.000 euros para que poda abordar ese planeamento. E, ademais, sabe que vai a contar co apoio técnico da Consellería de Política Territorial. O anterior proxecto de Plan Xeral de Ordenación Municipal da Estrada era un proxecto claramente inadecuado, con moitísimos problemas que impedían a súa aprobación por parte da Consellería de Política Territorial, cunhas previsións de crecemento de poboación absolutamente impropias de un concello das características deste. As directrices de ordenación do territorio tamén sinalan un camiño, o camiño de que as previsións de crecemento do chan residencial teñen que estar vinculadas ao que se espera sexa o desenvolvemento nos vindeiros 12 anos, é dicir, en 3 cuatrienios, polo tanto, acotando para que todos teñamos claro cal é o escenario de análisis do planeamento, acotando esas expectativas. Creo que os cidadáns da Estrada e dende logo o Concello teñen que facer un exercicio responsable, o exercicio responsable que faga que a Estrada poda ter un bo planeamento, un exercicio responsable que ademais contemple cal é o máis adecuado de crecemento para a Estrada. Non é que vala todo, é que o que no interese de todos os cidadáns deste Concello é máis razoable para o futuro dun Concello chamado a desenvolver un papel protagonista no interior de Galicia. Claro que sí, pero que temos que facer as cousas ben. E o alcalde sabe que conta co noso apoio para que podamos levar a bo porto, dende logo é unha labor do Concello, pero a Consellería lle dará soporte e asistencia técnica para que podamos levar ese proxecto de Plan Xeral canto antes a bo porto, porque é a mellor noticia para todos os cidadáns da Estrada e para todos os proxectos empresariais que se queren desenvolver neste Concello. Ningún proceso de planeamento ten un problema de retrasos por os plazos que ten a Consellería de Política Territorial, que son 3 meses.
creo que precisamente no que temos que traballar en acurtar os plazos que supoñen toda a elaboración dese documento. Dende logo, a información pública non se pode acortar, porque así o especifica a lei, e polo tanto tería unha nulidade, estaría viciado de nulidade de partida, pero sin lugar a dúbidas o que sí podemos intentar facer é co equipo redactor que o Concello fundamentalmente e sobre todo cos cidadáns da Estrada se entenda cal é o modelo que ao final se pode aprobar, porque eu creo que cada cidadán pode ter un modelo na súa cabeza, pode pensar que desearía A ou B, pero hai que ser realistas, e realistas entendendo que é o que marca a legislación vixente, e a legislación vixente é clara coas clasificacións de solo, e as directrices de ordenación do territorio marcan un camiño a seguir para facer o planeamento. Por lo tanto, con eses dous instrumentos, eu creo que moito máis clarificadores, o que temos que facer é que os cidadáns e o Concello sexan quen de botar a andar o mellor plan xeral de ordenación municipal para a Estrada, pero sobre todo, ademais, o mellor que cumple os requisitos legais e, polo tanto, que se vai a poder aprobar. Nese traballo de análisis de ese documento e de cales son os requisitos que debe cumplir é donde a Consellería quere axudar, porque o modelo de Concello, de cidade, o ten que definir o Concello e os cidadáns, pero no cumplimento dos parámetros legais é donde a Consellería, dende logo, quere colaborar. María Xosé Caride coñeceu este mediodía de primeira man as necesidades do Concello da Estrada e plantexou os compromisos da Consellería co mesmo. Política territorial comprométese á chegada da autovía Santiago-Ramallosa ata a Estrada. Segundo estes, agilizarán ao máximo os prazos para a execución da mesma. A Estrada forma parte dun sistema urbano intermedio que está configurado en torno a Deza, unha cabeceira dese sistema urbano intermedio, e, sin lugar a dúbidas, polo tanto, con compromisos que por primeira vez se explicitan para un concello como este. En tales compromisos me refiro, por exemplo, a que as directrices de ordenación do territorio especifican que os concellos cabeceiras do sistema urbano intermedio, como é a Estrada, van a estar comunicados pola rede de altas prestacións, titularidade da Xunta de Galicia ou do Ministerio de Fomento. E ese compromiso se traduce en dúas actuacións de vertebración deste concello tremendamente importantes. Por unha parte, a comunicación directa con Santiago, por medio dunha autovía titularidade da Xunta de Galicia. Como ben saben vostedes, existía un proxecto inicial de comunicar Santiago coa Ramallosa, pero ainda faltaban 13 kilómetros para comunicar co Concello da Estrada. A Consellería de Política Territorial, tanto no Plan Director de Estradas de Galicia como nas directrices de ordenación do territorio, entende que este Concello ten que ter unha comunicación directa con Santiago por medio dunha autovía. E tanto entendíamos así que xa iniciamos o proceso para a redacción do estudio informativo e a declaración de impacto ambiental de ese proxecto. Polo tanto, un proxecto que nace con esta Consellería e que, dende logo, o que queremos é que o podan visualizar os cidadáns canto antes. Segundo Caride, a outra vía vertebradora no noso Concello dentro do Plan Director de Estradas é o vial Silleda a Estrada Caldas. Esta nova rede de altas prestacións incorporará a nova variante da estrada entre Silleda e Caldas pasando polo noso Concello. Decía que esa non é a única vía vertebradora, senón que tamén dentro do Plan Director de Estradas entendemos que debe existir unha comunicación que vertebre precisamente este sistema urbano intermedio e que nos permita comunicar directamente Silleda coa Estrada e con Caldas a través da rede de altas prestacións. Neste caso, unindo distintas actuacións, algunhas xa iniciadas polo Ministerio de Fomento, pero que dende logo llevamos a dar continuidade para que ademais permitan achegar un concello como a Estrada a través da rede de altas prestacións a costa. É dicir, que esas actuacións permitan ademais unha comunicación fluida cara Vilagarcía. Polo tanto, a Estrada pasa a estar situada nun nodo estratégico de comunicacións
que, sin lugar a dúbidas, modifica as súas oportunidades, porque unha boa accesibilidade é unha condición adecuada para que podamos ter unha mellor actividade económica, sexa máis atractivo para as actividades de lecer e, dende logo, sexa un lugar moito máis adecuado para que desenvolven a súa vida aquí os cidadáns que máis nos preocupan, os que residen na estrada. Unha nova vía ou rede de altas prestacións por este corredor, pois o lóxico, por exemplo, que incorpore ou forme parte dela a nova circunvalación ou variante da estrada, que, por certo, ten o estudio informativo aprobado recentemente dende este ano e, polo tanto, saerán a licitación os proxectos. Iso é o que desexamos, que empece a formar parte dese eixo de comunicación que finalmente será esa nova rede de altas prestacións para comunicar Silleda con Caldas e con Vilagarcía. Manuel Otero Espiño califica de deplorable a xestión da recollida do vidro. Os colectores levan varios días completamente cheos ou, nalgúns casos, rotos. O segundo tenente de alcalde estima que Urbaser non ten as infraestructuras precisas para o seu traballo. O segundo tenente de alcalde da Estrada, Manuel Otero Espiño, quixo mostrar a súa total disconformidade coas malas xestións que está realizando nos últimos meses a empresa encargada da recollida de vidrio no concello estradense. Este feito está provocando serios problemas entre os usuarios deste servizo, que ven como a maior parte dos colectores de vidro están totalmente desbordados, mentras que outros están deteriorados ou rotos. O enfado de Espiño é palpable nas súas palabras porque trátase dun tema bastante retorcido que debe tratarse con calma. Ecovidro firma que asumiu a xestión do vidrio en toda España, a súa vez esta empresa subcontrata os servizos de outras empresas. No caso de Galicia foi a entidade Vidrogal a que se encargou da manipulación do vidro en unha comunidade ata xaneiro de 2008. Tal e como apuntou Espiño, había un certo nivel de satisfacción coa calidade do servizo. Nembargantes, a partir do mes de xaneiro, esta labor se lle adxudicou á empresa Urbaser e foi entón cando comezaron os problemas. Esta entidade non contaba con as infraestructuras necesarias para poder realizar a súa labor satisfactoriamente. Por elo, dende o Concello entregóuselle toda a documentación e medios necesarios para que este servizo mellorase en calidade. A pesar dos esforzos do Concello, a calidade das prestacións descendeu enormemente. Neste senso, Espiño pon exemplos concretos. En Tabirós rompeuse o colector de vidro, pero ninguén o recolleu, polo que as botellas están esparcidas polo chan cos problemas que conleva. Dende o Concello quérese mostrar á cidadanía a disconformidade e o descontento que existe ante unha situación que, en palabras de Espiño, é deplorable. Xesús Constela 12 alzouse este mediodía co 20º premio de novela Manuel García Barros. Presentouse baixo o lema A espera do lusco-fusco, a súa obra de Shakespeare destilado. Este ferrolar, afincado en Poio e profesor de inglés, recibiu a nova de viaxe en Sicilia. Na Estrada, ás 11 horas do 16 de xullo de 2008, na sala de xuntas da Casa do Concello, reúnese os membros do xurado nomeado pola Xunta de Goberno Local, de data 23 de xuño de 2008, para escoller a novela gañadora desta 20ª edición do Premio Novela Manuel García Barros Quenqueirades. Os componentes que de seguido se relacionan e que están aquí presentes: Armando Requeixo Cuba, Xosé Manuel Eieval, Luis Alonso Girgado, Xosé González de Lema Malvar e Valentín García Gómez, que actúa como secretario. Unha vez lidos os orixinais presentados e de levadas a cabo as distintas eleccións e contraste de opinións previas á xuntanza do día de hoxe, o xurado acordou por maioría conceder o 20º premio de novela Manuel García Barros Quenqueirades a obra presentada baixo o lema A espera do lusco-fusco. En opinión do xurado, a novela gañadora é especialmente valorable por tratarse dun monólogo narrativo escrito cunha linguaxe coloquial que utiliza recursos límbicos como a repetición con fins paródicos. A novela é unha metáfora burlesca da literatura, pon en entredito a ficción tradicional como convención e xoga coa tradición literaria de Shakespeare e Cervantes a blanco amor, para acabar constituindo un divertimento en busca da liberdade literaria e da esencia da escrita. E non sendo outro obxecto da reunión, dase por finalizada sendo as 13 horas e 45 minutos cos membros, lugar e data arriba indicados que asinan comigo ao pé desta acta. Entón, fago entrega da plica asinada polo reverso por todos os membros do xurado. Ben, o gañador, o título da novela é este Shakespeare destilado e o autor é Xesús Constela 12 de Poio.
Convocan para o sábado a constitución da Unión de Xestión Forestal da Coviña de Asomoza. Será ás 8 da tarde na escola desta parroquia. A Estrada contará en breve cunha nova unidade de xestión forestal Uxford, denominada Uxford da Coviña, pertencente á parroquia da Somoza. O anuncio da convocatoria da reunión de constitución desta Uxford permanece exporto no taboeiro de anuncios do Concello da Estrada. Segundo consta en dito anuncio, a Comisión de Propietarios da Uxford da Coviña constituirase ás 8 do próximo sábado, día 19 de xullo, nunha reunión que terá lugar nas instalacións da Escola da Somoza. O obxectivo dos propietarios que concurran ao encontro para constituir a Uxford da Coviña será emprender unha xestión do monte conxunta, racional e ordeada con dous obxectivos claros: a prevención de incendios forestais e a obtención dunha produción diversificada do monte e, polo tanto, unha maior rendibilidade para os seus propietarios. A Uxford en cuestión localízase na Coviña, Fonte da Coviña, a Lomba, os Campos e outros lugares pertencentes na súa totalidade á parroquia da Somoza, sumando unha superficie total de 22.124 hectáreas. En canto ao funcionamento da Uxford, garantízase a participación de todos os propietarios na toma de decisións, determinando a superficie e a calidade das parcelas aportadas ao seu nivel de participación. Así mesmo, a Uxford funcionará rexida por uns estatutos que aprobarán democráticamente todos os propietarios. Quenes queden dentro do seu perímetro, pero que non queiran participar nela, non poderán deter o monte abandonado. Antes de seguir con máis novas, tempo para a publicidade. Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades! Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades! Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. O estradense Ramiro Cimadevila donou no día de onte unha das súas obras ao Museo do Pobo Estradense. O Museo do Pobo Estradense Manuel Reimóndez Portela conta xa cunha obra do autor local Ramiro Cimadevila Cea de San Xoso de Bea, nado en 1957, que donaba onte un dos seus óleos cun dos símbolos do patrimonio estradense como protagonista, a Torre de Guimarei. A obra, a terceira que pinta sobre o emblemático edificio, forma xa parte dos fondos do centro, que conta con traballos de outros pintores locais como Xesús Muras, Miguel do Campo ou María Chao, e autores ilustres como Castelao ou o lalinense Universal Laseiro. O director do museo, Xan Andrés Fernández Castro, agradeceu o xesto de Cimadevila, autor de Vocación Tardía, que realizouse a diversas exposicións e que conta con obras en varios edificios públicos e privados de localidades de toda España. Fernández apuntou o seu desexo de contar cunha pequena pinacoteca. Na mesma liña, o alcalde estradense apuntou que sería interesante que outros artistas seguiran os pasos de Cimadevila para que o Museo Estradense, dentro dos seus recursos, contara cun maior volume de obras. Cimadevila, tras dedicarse ao campo da decoración, encauzou a súa carreira fai algúns anos exclusivamente cara ao mundo da pintura, só de plasmar nas súas obras paisaxes rurais das comarcas, bodegóns, retratos e tamén marinas, inspirados nalgún caso na Illa da Arousa.
Nunca na Estrada unhas subvencións deportivas deron tanto que falar. As novas bases deixan situacións como a que o clube de terceira autonómica reciba a mesma axuda que o Clube Deportivo Estradense. Reales Seguros, o EDM de baloncesto e o Estradense ven reducida en máis dun 50% a súa axuda. Nunca antes unhas subvencións deportivas municipais levantaran tanta expectación. Dende a chegada da Concellería de Deportes do BNG, foron moitas as especulacións que se xeraron no mundo do deporte local sobre as consecuencias que terían no reparto de axudas do Concello aos clubes. Tralo cambio nas bases das subvencións chegan por fin os números e con eles máis dunha sorpresa para moitos. Antes de analizar o que sin dúbida son unhas polémicas subvencións municipais, habría que ir atrás no tempo para recordar o inicio da tempada 2007-2008 pola que se xulga os equipos á hora de decidir as axudas. Por aquel entón, o PSOE dirixía a Concellería de Deportes e todo parecía apuntar unha liña continuista neste ámbito con respecto á seguida polo Partido Popular. Moitos clubes buscaron rapidamente o apoio dos novos responsables e todos saíron coa sensación de que as subvencións non se reducirían con respecto a anos anteriores. Baixo esas premisas, moitos elaboraron os seus presupostos e realizaron as súas estimacións de futuro. A chegada á Concellería do BNG cambiou por completo o guión marcado. Os nacionalistas anunciaron dende o inicio que apostarían por axudar o deporte base por riba das categorías dos equipos. Ante esa modificación, moitos viron perigar o que xa se vía como seguro, mentres que outros intuíron a posibilidade dunha melloría. Os pasos do BNG facían o seu obxectivo que se traduciran nunhas novas bases para as subvencións municipais que parecían buscar as cosquillas aos equipos de maior categoría, é dicir, os de unha división superior. Entre as novidades destacaban o feito de primar aqueles clubes con máis xogadores estradenses, con máis equipos de base, con instalacións propias ou con maior incidencia social. As modificacións levantaron as primeiras suspicacias, pero o certo é que os clubes mantivéronse á espera de ver como se aplicaban esos novos criterios. Tan só uns meses despois xa teñen cifras para valorar e o certo é que moitos non saen moi ben parados. Calquer tipo de comparación coas subvencións de 2007 están fora de lugar. Hai equipos que viron reducida a aportación municipal a máis da metade do que viñan cobrando, mentras que outros pasaron a cobrar cerca do triple do que viñan recibindo. Estas axudas pasarán mañá por comisión informativa, onde de bo seguro vanse encontrar coas críticas da oposición. Analizando o novo baremo realizado polo Concello, o primeiro que chama a atención é que 3 clubes que ata agora máis diñeiro viñan percibindo desapareceron das primeiras posicións. Durante o goberno do PP, o Estradense foi o clube que máis diñeiro percibiu das arcas municipais. En concreto, na tempada pasada, a subvención para o equipo máis representativo da comarca foi de 18.600 euros. Este ano, tras aplicar os novos baremos do Concello, o clube quedouse só con 7.567. Curiosamente, recibirá o mesmo que un equipo que esta tempada militou na categoría máis baixa do fútbol español, o BEA. No prexuízo do Estradense xogouse sobre todo o número de xogadores de fora da Estrada, o feito de non ter categorías base e de utilizar as instalacións municipais. Os mesmos factores estiveron en contra do clube que a tempada pasada figurou como o terceiro equipo que máis subvención recibiu, o Reales Seguros Estradense. Os vermellóns pasaron de 15.500 euros a 7.961, a pesar de que aumentaron a familia con 2 equipos femininos. En ambos os casos, os clubes contaban co aval de representatividade, son as dúas entidades como hai socios, e coa categoría na que militan. Estes factores embarcantes pesaron pouco á hora do reparto de subvencións. Por exemplo, o Estradense recibe 2 puntos máis que o BEA pola súa maior categoría e outros 2 pola súa incidencia, pero o BEA sácalle 5 aos vermellóns por non xogar en instalacións municipais. O terceiro equipo que máis recorte de subvencións tivo é, sen dúbida, o máis sorprendente, o EDM e a Rosdiego de baloncesto. O clube conta coas premisas que pretendían primar o Concello. Moitos xogadores estradenses, categorías base e incidencia social, e pese ás boas credenciais, o EDM pasará de cobrar 18.000 euros a 8.730. Os motivos para apoiar este drástico recorte son difíciles de explicar vendo a puntuación que lle otorgan. Así os vermellóns reciben só 2 puntos de 10 polo tanto por cento de xogadores estradenses, cando só 3 das súas 100 fichas non son do Concello, ou se lle dan 6 puntos tamén sobre 10
na categoría base, cando no clube inclúense as escolas municipais. Outra das sorpresas das subvencións deste ano é o regreso do Valdoulla á lista. Cabe recordar que o equipo abandonou a Estrada fai 2 temporadas para trasladar o lugar dos seus encontros ao campo do Coto no veciño concello de Vedra, onde se fixeron cargo das escolas de Ribadoulla e crearon un centro do Atlético de Madrid. O ano pasado o goberno local non lle otorgou ningunha subvención, pero nesta ocasión serán o terceiro clube na lista de axudas. Na súa puntuación destaca que percibe 9 puntos por xogar en categoría nacional, mentras que o Reale un menos se xoga ao mesmo nivel. O reparto elaborado polo Concello deixa así un novo orde establecido e varios puntos no aire que a bon seguro serán explicados, algunhas puntuacións o necesitan, na presentación pública destas subvencións. O Hierros Diego estaba á espera da subvención, pero a cantidade concedida non chega. Dende a directiva do clube pensan impugnar os resultados do reparto das subvencións do Concello. Dende o clube créese inxusta a valoración que se fixo dos criterios que sirven para conceder as subvencións. As escolas teñen preto de 100 deportistas, o equipo acaba de ascender e dispón de numerosos equipos que forman a canteira. A directiva do EDM Hierros Diego anunciou que conseguiu retrasar a súa inscripción na Liga Nacional ata o próximo luns. Antes de dita data, os dirixentes manterán unha reunión co concelleiro de Deportes do Concello da Estrada, San Carlos Castro, para analizar a situación pola que atravesa. En concreto, o edil puxose en contacto coa directiva para citalos mañá. Os dirixentes do Hierros Diego ofreceron o pasado día 7 unha roda de prensa na que anunciaron que necesitaban recibir a subvención municipal antes de onte para poder inscribirse na Liga Nacional. Os vermellóns debían depositar 5.000 euros na Federación Galega e pensaban destinar parte da axuda do Concello. Embargantes o retraso no reparto das subvencións fixo que o diñeiro non chegase a tempo para formalizar a inscripción. Tralo aprazamento conseguido polo clube, os dirixentes confían en poder encontrar unha solución ao problema, xa que, segundo as previsións do Concello, os anticipos da axuda non se poderán solicitar ata o próximo martes e non se cobrarían ata varios días despois. Pola súa banda, San Carlos Castro se anunciou que intentará colaborar co clube no seu objetivo de ascender. Cabe destacar que o Hierros Diego será o único equipo da Estrada que xogue na categoría nacional. Ata aquí as novas do día en Estrada Televisión. Grazas pola súa compañía unha noite máis. Saúdos e deica mañá. El maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades!